Xa está todo a punto para celebrar un dos grandes festexos do barrio da Milagrosa, a Feira de Produtos do Campo e Artesanía, o San Cidre. Hoxe presentábase o programa nun acto no que os veciños mostraron unha vez máis o seu compromiso co barrio. Cada xa nada menos que a edición número 28, absolutamente consolidada, como decía, sendo unha cita obligada en Lugo, pois chegadas estas datas, e que ademais contribuye de forma moi significativa a dinamizar económicamente un barrio tan senlleiro e tan querido como é o da Milagrosa. Unha dinamización na que está totalmente implicada a Deputación Provincial co seu patrocinio. Por tanto, son produtos de proximidade, e chamamos a produtos de proximidade, que recuperan ese protagonismo na gastronomía e nos mercados. E, por tanto, tamén contribuyen a ser motores desa sostenibilidade que tanto falamos, e no caso nos, os visitantes, pois tamén dese turismo que sempre é bo para a cidade, para o comercio, para a hostelería. A xente cando ven a un evento deste tipo, pois suele comprar cousas ou consumir, por tanto, activa tamén a economía. E algo semellante ocorreu co artesanal, non? Pois desde instrumentos musicales, aos tecidos, as cesterías, convírtense en ocios reales, incluso de autoemprego. A feira comezará o venres 23 co pregón da científica lucense Cintia Folgueira e estenderase ata o domingo 25. Durante eses 3 días, 40 expositores ofrecerán o mellor do campo e artesanía da terra. Tamén haberá o sábado, como é tradición, becerro o espeto cedido por a Kruga, do que repartirán máis de 3.000 racións. E como novidade, introdúcese outra celebración gastronómica. Teremos unha feira gastronómica que non temos noticia que se este celebrando en ningún punto de Galicia, nin de España, que é a feira da mazá asada. É un produto típico de Lugo, a mazá, vamos a facer asada e vamos repartir gratuitamente, pois partiremos a mitad, nosotros creemos que en torno a 500, 600 racións entregaremos. O último día premiaránse os stands máis visitados e repartiránse centos de lotes de queixos financiados pola Deputación Provincial.